estamos ca serie de entrevistas á Corporación Municipal do Concello de Ribeira. Hoxe estamos ca alcaldesa, con Mariola, María San Pedro, que pertence ao grupo do Partido Popular de Ribeira. Estamos aquí entre amigos casi. Nada, queríache preguntar primeiro que importancia consideras que ten as orquestas SOMS para o Concello de Ribeira. En primeiro lugar, saludarvos e decir que me sinto encantada de estar hoxe aquí entre amigos prácticamente en Aguiño, nun lugar espectacular onde estamos, que nos di quen está ao outro lado da cámara que o escenario é maravilloso e ademais que a min está agora pensando que me recorda moito a miña infancia. As noites de verán da miña infancia, vamos, creo que non me quedaba unha noite sin facer este traxecto da parte de alá ao Porto. Encantada de estar hoxe aquí. No que é para nós a Orquesta SOMS, que papel xoga? Bueno, eu creo que no ámbito cultural, no ámbito social, no ámbito musical, sobre todo, non? Educativo, pois xogades un papel moi importante, non un papel importante solo no que é a parroquia de Aguiño, que tamén, donde nacechedes, donde desenvolvedes a vosa actividade rutinaria, donde tendes o voso local, donde impartides esas clases, como digo, non? Que tamén forman parte do ámbito educativo, porque SOMS non ven solo do que foi a rondalla e ese seguimento, sino que SOMS está empezando a deixar estela tamén nos rapaces pequenos. Iso é importantísimo para que exista un relevo xeracional e que esta orquestra siga tendo continuidade no tempo, non? O sea que para nós é moi importante como elemento diferenciador, porque ao fin e ao cabo nin en Ribeira, nin no Barbanza, nin en Galicia, nin no panorama nacional prácticamente hai nada que se vos pareza, nin que se lle pareza á música que vos facedes habitualmente. Por lo tanto, creo que para nós tamén é un símbolo que culturalmente, musicalmente nos diferencia moitísimo de calquera outra cousa, non? E para vos tamén, ao final, bandas de gaitas, habituales hai moitas, grupos tradicionais, hai máis, ou grupos de pandereteiras, ou etcétera, etcétera. Orquestas de pulso e púa, bueno, pois sodes única, polo tanto, creo que iso tamén vos fai diferentes e especiales. Acabo de chegar de Castilla-La Mancha, concretamente Campo de Gritana, que é un dos pueblos... Cerca de Tomelloso, por aí. Sí, ao lado xusto de Alcázar de San Juan, tal. E iso é unha das cunas do pletro en España. Bueno, ali saliron os primeiros titulados de púa a nivel español e tal, e hai unha orquesta maravillosa, e bueno, moitos deles venen tocar con SOMS nos concertos. Coñecín ao resto da orquesta e, bueno, todos están flipados co traballo que facemos aquí, co repertorio, sobre todo, a visión diferente. Os profesores de ali me dixeron que temos unha visión moi diferente para os instrumentos, é unha visión de futuro para eles, e que, bueno, que están encantados de coñecernos e tal, e están deseando vir todos tocar aquí, así que non vas moi mal, o sea, non vas moi mal encaminada. Eu creo que tamén para unha orquesta como a vosa, non, que naceu fai un montón de anos e tamén evolucionou moito, porque ao final non se trata de facer o repertorio de sempre, se trata de facer cousas novas, de adaptarse aos tempos, de facer producións propias como tedes feito, e ao final de que, tocar todo o estilo de música, non? Non é anclarse nunha temática ou nun estilo e quedarte aí, sino que ao final facer cousas diferentes tamén che fai diferenciarte do resto. Pois un dos proxectos de futuro que temos aquí en Ribeira é crear un festival de púa a nivel nacional, bueno, pues como o que acabo de vir eu, dali de Critana, donde se imparten clases con profesores titulados de púa de toda España e, bueno, pues que poida vir xente de todo o panorama nacional e incluso internacional. Ali había xente de Alemania, xente de ingleses tamén, e traer tamén grupos de todo o panorama nacional e tamén do estranxeiro para ver outro tipo de estilo de música, sempre cos instrumentos de púa. O que che parece este proxecto? Pois me parece moi interesante, porque me parece que isto non hai ningún sitio, un pouco volvendo á parte de antes, non? Seríamos pioneiros, porque ao final temos ese elemento diferenciador que non hai en outro lado. Hai moitísimos festivais que nacen, non sei onde hai un festival de jazz, no, ya creo que hai algo de arpa, é de jazz, non? Tamén, sí, creo que sí. É igual, non? Ao final isto vai a ser algo diferente e que os vai a atraer a público que non está acostumbrado, que vamos a dar a coñecer un traballo que se fai desde aquí, desde Aguiño, desde Ribeira, para o mundo, e sobre todo tamén traer aquí a xente referente para que aprendan e para que aquí se poida impartir unha modalidade da que somos uns dos pioneiros en España. Outro día, falando con unha chica de Cantabria, porque na orquesta tamén teñen xente de toda España, aquí como nós, dicía que seríamos os primeiros en todo o norte do país. Entón, bueno, que interesante. Despois fixen un baremo tamén polas orquestas de pulso púa de Galicia, a ver quen está interesado, e moitísima xente está interesada en... Eu entendo que iso vai a despertar interese porque é algo novedoso, non é... Bueno, ao final, aínda que eu moitas veces digo, xa está todo inventado, bueno, todo inventado, pero depende, non? Vai por zonas, e aquí iso é algo que todavía non se veu nunca. De feito,
eu creo que para a inmensa maioría do público todo o que facedes vós é novedoso porque non é o que vemos pois habitualmente no panorama musical. Claro, e ademais aquí en Ribeira, outro día Eso que aquí xa falábamos... vos coñecemos. Sí, pero aquí o que falábamos outro día, cos compañeros de directiva e tal, sempre facemos, sempre montamos repertorio para Ribeira, o sea, cando vamos a outros lados sempre aproveitamos o que temos daqui, pero cando tocamos en Ribeira sempre montamos algo de cero para que a xente daqui pois non vexa sempre o mismo. Eu viña no coche pensando e decía, que concertos lle vin? Pois lle vin os dos temas clásicos, os de Disney, quero decir, cousas que veía máis antes, pero que agora, Semana Santa, Navidad, pero agora xa ves cousas moito máis diferentes, porque o que dis ti, vos renovades, cada vez que facedes un concierto tal, renovades moito o repertorio, non? Iso é fundamental tamén para enganchar a xente, para non aburrir. Claro. De feito, bueno, os concertos que estamos facendo últimamente sabes que están todos a tope. Incluso agora facemos unha Navidad, non sei se xa estás enterada, o 10 de... No. Podemos decir xa, sí, non? O 10 de... Primicia. Sí, o 10 de xaneiro vamos a ter... Eu xa decía de decembro, de xaneiro, vale. Despois de Reyes, de Nadal, estamos pensando en facer 2 pases no mesmo día, o sea, un cedo e outro máis tarde, para que ninguén se quede fora como pasou co Grandes Iconas. Bueno, outro día falando tamén sobre a orquesta tamén, nos demos de conta de que hai un impacto non só cultural, educativo, senón económico, non? Outro día falando con a Hostalería de Ribeira, pois me decía que claro, que nós cando facemos un concerto están hoteles cheos, ven xente do coro que se alojou aquí, que as súas familias e non sei que, hubo unha hostelería de Ribeira que me dixo había de ter concierto todos os fin de semana, porque foron ali comprar cafés, e tamén pensamos que é algo importante, non? Ti pensas que tamén a orquesta que pode chegar a ser un motor económico puntualmente... Claro, efectivamente, a ver, a actividade cultural, ao final, se busca que sexa un motor económico. Eu cando falo do Auditorio de Ribeira como motor cultural tamén o falo, porque ao final dai salen un montón de cousas, móvese a economía, móvese o comercio, porque se ti moitas veces vas ao auditorio, pois compras non sei que porque quero poñer un vestido novo ou vou a ir vestida deste xeito ou vou a moita xente, sabes, vai a peluquería, a xente maior lle gusta arreglarse ás veces pois para ir a ver certos espectáculos e despois sales, te tomas un vermú ou te tomas unha caña e ao final pois todo eso tamén move a economía. E do mesmo xeito que falabas antes de facer pois ese primeiro festival que pode ser nacional e mesmo internacional, pois eso tamén é un motor económico, porque ao final se ti vas a poñer a Ribeira no centro das orquestas ou da música de Pulso e Púa, a xente vai a vir aquí, e a xente se vai a hospedar aquí, e a xente vai a pasar aquí o fin de semana, e come, e cena, e compra, e paso por esta tenda, vexo un escaparate e me paro, e bueno, ao final todo é economía, é movimento para o pobo que ao fin e ao cabo o que se busca. Así como nós vamos a outros lados e facemos o mesmo. Exactamente. Outro dos objetivos que temos aquí en Ribeira, este xa é ambicioso, pois é implantar no conservatorio a especialidade de Pulso e Púa. Seríamos tamén os pioneiros en todo o norte de España. Ahora mesmo en España hai moi poucos observatorios onde se imparta a especialidade e un dos objetivos, bueno, estamos federados na Federación Española de Pulso e Púa e velamos tamén por eso, non? Para que haya un... E que hai que facer para que estedes no conservatorio? Nada, a facer unha reforma na RPT para poñer un profesor. O sea que é algo tan sinxelo, entre comillas... Está recollido no DOC da Xunta de Galicia, a especialidade, así que só sería abrir un... Entón sería moi importante tanto para Galicia como para a nosa orquesta para conseguir unha continuidade. E xa que aquí en Aguiño temos unha orquesta de Pulso Púa, pois pensando nun futuro, bueno, esta xente non quero dicir que van vellos, pero... Por sorte ainda so de xente xove, pero efectivamente, claro, todo o mundo pensando precisa... nun proxecto de ao futuro... Ao final, dentro de 8 anos pode haber unha banda juvenil de Pulso Púa, ou infantil, por que non? Infantil, e o que é máis importante, sobre todo, é desde un ámbito pois educativo e serio, reglado, e que salen de aí pois profesionales da Púa, pois como está pasando, pois por exemplo, na Orquesta da Ciudad da Mancha, que é onde veño agora a estar con eles e tal, que son todos uns profesionales de clase. Pensei que ao mellor era algo máis que eso, o tema da RPT, que ao mellor había que solicitalo ou que había que modificar. Son cousas que se poden estudiar de cara ao futuro. Por exemplo, Andalucía están luchando moito porque non está contemplado no que é o DOC da súa xunta e tal, entón non pode implantar, pero nós miramos xa se na DOC de Galicia estaba e aquí podes implantar en calquer conservatorio. Seríamos tamén os pioneiros. Pois entón eso tamén é moito máis sinxelo, non? Unha das cousas máis importantes que queremos aí é o que xa levamos tempo falando de crear como unha especie de convenio co Concello para nós poder dispoñer duns cartos a principios de ano para organizar a cultura dun xeito máis anual, non? Pois agora hai veces que facemos un concerto e dicimos, bueno, pois agora acabamos este e agora que facemos despois? Como ves ter un convenio co Concello para xestionar anualmente? Eu creo que o compromiso que ten o Concello de xeito económico, de xeito loxístico, que a orquesta é indubidable, non? Ao final,
pasa unha corporación, pasa outra, creo que non se trata nin de partidos políticos, nin de cores, ao fin ao cabo, vos sodes un referente musical aquí, xente de aquí, que traballa aquí, que vos formades aquí, que, como digo, desenvolvedes a vosa actividade aquí, eu creo que hai un compromiso que ninguén pode negar, non? Desde fai moitos anos coa vosa formación. Entón, a partir de aí, que hai cousas que se poden mellorar? Pois seguro que sí. Posibilidade de facer un convenio? Bueno, as posibilidades están aí, hai que estudialas, ao fin e ao cabo hai moitas asociacións tamén, culturais, musicais, etc., que ás veces reclaman eso, porque claro, non é fácil para unha asociación sen ánimo de lucro pois ter un orzamento, me imagino que estruturado e fixo, sobre todo cando xa, como sodes vos, por exemplo, traballades xa a unha escala de traer artistas de fora, de ter que pagar aloxamentos, etc., etc., que, a ver, eu son coñecedora dos números que tendes vos cando facedes un concierto desas características como os que fixastes non como grandes iconas. Entón entendo que precisades a veces pois esa estabilidade. Bueno, hai que valoralo e hai que velo, non? Porque ao fin e ao cabo, como digo, hai moitas asociacións e hai moitos colectivos que pois ao longo do ano tamén nos piden un pouco esa estabilidade orzamentaria e que tampouco é tan sinxelo. Os orzamentos do Concello vos os coñecedes máis ou menos, sabedes que teñen as súas limitacións, tratamos de facer pois convenios con algunhas, digamos, festas de interese turístico ou con algunhas actividades que se repiten cada ano, pois quen sabe, ao mellor hai que coller un deses conciertos que se fai e ver a posibilidade de que poidan ter unha subvención nominativa se se vai a repetir no tempo. Bueno, é unha cuestión de estudialo. A ti, cal é o mellor concerto que recordes da orquesta? O que máis te gustara? Cada concierto ten o seu encanto, porque os conciertos de Nadal, pois, bueno, tamén che entran así moito na alma. O Nadal é unha época na que un está, pois, ao mellor máis sensible. Eu si me teño que quedar con un, creo que me quedo con Sálvora. Teño grandes recordos daquel concerto, encantoume, na Praza do Concello, en pleno verán, que facía unha noite estupenda. E, sobre todo, ademais de que me gustou e tal, me sorprendeu, porque creo que foi o primeiro concerto que fixechedes así, ao grande, de produción propia, pois con algo tan característico para nós, para Guiño, aquí o temos detrás, como é Sálvora. Foi algo que sí, que recordo que me había sorprendido moito, que habíamos quedado maravillados, así que se me teño que dar con un, me quedo con ese. Que guai, sí, eu tamén o recordo, todos o recordamos, porque aparte foi a primeira obra que estrenamos, tuvo moi boa acollida. Ao día seguinte estrenamos na Coruña, que daquela Manolo dixo, no, temos que estrenar aquí antes, non poden ver, escoitar, non poden ver primeiro os da Coruña, Sálvora, que os de Ribeira. Era mesmo se fora na Torre de Hércules ou algo así? Foi no Castillo de San Antón. No Castillo de San Antón. Sí, fixémolo ali. Que me recordo todo aquel que andaba desde un lado para outro. Sí. Aparte, ese día estábamos morrendo de calor e de seguinte morremos de frío. Sí, acórdome daquel detalle que contarades despois, que mi madriña despois alá arriba un frío. Un frío. Se tiveses que describir a Orquesta Sons con 3 palabras, cales escollerías? Especial. Non quero decir traballadora como tal, porque é así como un adxetivo moi simple, neste caso, pero creo que o merece porque detrás de Sons sempre hai moito traballo, detrás de todo o que se fai, non? E que ademais se fai con moitísima paixón. E eso se nota en cada actuación, así que especial, paixón e traballo. Eso é Sons. Pois moitísimas gracias. Un placer. Ahora pasemos así a cámara.